Nun momento no que as cidades buscan novas formas de mobilidade e tenden a peonalizar os seus centros, é inevitable que Pontevedra se convirta nun modelo a seguir. Que as cidades teñen que cambiar, que as cidades están destinadas actualmente, mayoritariamente, aos coches que invaden o espacio público, son cidades desagradables, ruidosas, contaminadas, e por moitas razóns, especialmente pola loita contra o quecemento global, pola falta de autonomía das persoas, especialmente das máis necesitadas, pola calidade de vida, do aire, polo dinamismo que se produce nas cidades que teñen preferencia peatonal e potencian o comercio local, pois hai que cambiar e recuperar o espacio público para as persoas. Non? O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores explicou o traballo feito para transformar a cidade dende a súa chegada á alcaldía no 1999. Fixo no Foro Europeo do Centro das Cidades, que esta mañá acolleu o Parlamento Europeo en Estrasburgo. Eu noto que a xente pregunta que ten medo a tomar decisións. E eu intento convencelos despois humildemente da experiencia longa que temos de un proxecto xa testado, que está feito nunha grande parte e que non é ningún proxecto, digolle, mire, tranquilos, vale a pena, os cidadáns son moi intelixentes, saben valorar perfectamente todas as decisións que se toman en beneficio da calidade de vida. O rexedor fixo a súa intervención ante medio milleiro de persoas, moitas delas expertos en deseño urbano e mobilidade. Explicou que no modelo Pontevedra as rúas son espazos de convivencia co peón como epicentro. E que temos que traballar todos por facer un planeta máis vivible e deixarlle o mellor posible para os nosos fillos e os nosos netos. E temos responsabilidade todos en facer eso. Na mesa redonda na que participou Fernández Lores sentaron outras dúas cidades europeas, Ljubljana, capital de Eslovenia, e Lund, en Suecia. Pontevedra e Madrid foron as únicas cidades do Estado convidadas ao foro. Tamén asistiron representantes de vilas de outros países, como Alemaña, Francia ou Estonia.